Su primera reacción, sin saber de qué se trataba, fue apagar el fuego, pero pocos segundos después se dieron cuenta de que algo raro ocurría. El humo procedía de un aparato incendiario que nunca antes habían visto y que había caído del cielo. Era un artefacto como un cartucho, deste tamaño, rojo. E nun extremo tiña un orificio como duns 3 milímetros de diámetro. E por aí se notaba que soltara lume por fora como se estuvera dentro pólvora ou algún artefacto, algún produto parecido. Como un cartucho de caza un pouco máis delgado, rojo. E foi o que expulsou por ese buraquiño que expulsou o lume. Menos mal que está como está esto, pero a terra ardíame. E entón, eso, todo arredor, largaba lume arredor. E que era? Era E a avioneta pasou por aí. Como un cartucho A así, avioneta como un dedo. pasou por aí. Calquer persona normal neste mundo sabe que cunha cerilla, un mechero ou unha feiasca, como lle chamamos, unha folla de eucalipto que veña incendiada polo aire, ao cair na terra tarda como 4 ou 5 minutos e vai pouco a pouco salindo fumo. E esto sale de repente. Esto sale de repente. Esto foi directo porque miren eu. Iso vino eu que saliu directo dese cartucho. E o cartucho era rojo. Se eu soubera que me iba a encontrar con esto, eu claro que miro para arriba. Pero claro, eu me puxen a apagar o lume, porque conforme está isto, que está algo limpio, se isto está un bosque, o meu cuberto estaría ardido, e as miñas galiñas. No pudieron ver el color de la avioneta y eso impide poder identificarla. Llamaron a la Guardia Civil para dar parte de lo ocurrido. O cartucho quedou aí, pero a Guardia Civil recolleu eso e me dixo a min que isto que era unha cousa boa de que aparecera isto, que en outros sitios que eso que o buscan e que non aparece, pero que bueno, apareceu porque isto estaba limpio. E bueno, veu a Guardia Civil, a patrulla, e bueno, que miraron o asunto. Iban a averiguar que quen foi, que vuelo era, e pola zona, polas coordenadas. Los agentes del Seprona se llevaron el aparato sin que nadie pudiese fotografiarlo. Jesús tiene muy claro lo que ocurrió. Quien quiera que fuese, tuvo un problema de puntería. O que pasa é que era pa alí, pa monte. Calcularon mal. Para que nos queren queimar vivos, chica. Nos queren queimar vivos. Que todo é contra o campo. Se son un jabalí, se son taurón, se é o lume, por favor. Galicia ha registrado 400 incendios en la última semana de agosto. La Xunta no tiene dudas. Detrás de la oleada de fuegos hay una acción intencionada y organizada por parte de una o más personas. Pero ¿quiénes son?